dende aquí, dende a vosa casa, dende a Estrada, pues queremos saudar moi especialmente pues, a ese Centro Cultural do Partido da Estrada en Bos Aires, que estades a celebrar o que estamos a celebrar aquí, pues estas festas do San Paio xa Estrada é unha auténtica festa, pues tuvemos moitas actividades que vamos a pechar hoxe co fin de festa e sentímonos tremendamente orgullosos de que alante as nosas fronteiras, nesa 52 parroquia, como sempre me gusta decir, pues todos os estradenses se xunten para disfrutar pues, do que é unha das tradicións máis importantes. Hoxe, ademais, se reúne a Festa do Salmón, a nosa festa gastronómica por excelencia, xunto coas festas patronais do San Paio para celebrar que somos estradenses, para xuntarnos e para seguir disfrutando do que é unha tradición cun gran centro cultural como é o da Estrada en Bos Aires. É que o San Paio non estaría completo se non se celebra en Bos Aires. A Estrada ten unha parte territorial e ten outra parte que está na diáspora que sodes vós. Por iso, con todo o animo do mundo, neste día grande das nosas festas, nese día grande en que todos os estradenses e amigos do Centro Cultural do Partido da Estrada en Buenos Aires, aí na Rúa México, estades celebrando algo tan importante como as nosas festas. Vós sodes algo moi importante da Estrada, que teñades un feliz día, un feliz San Paio, e seguide traballando con esa ilusión renovada que tedes nesta nova etapa e que fai que todos aquí nos sintamos tan orgullosos de vós e do noso centro en Buenos Aires.